se nos guía. Caber faz de los cerrados, que perder foran per pecados, entender de que muy culpados son mais verti, son perdoados. Bos días, señoras e señores. Saudámoslles desde o Salón Nobre de Fonseca, onde dentro duns instantes terá lugar un solemne acto académico, a investidura do escritor galego don Gonzalo Torrente Ballester como doutor honoris causa pola Universidade Galega. O escritor Torrente Ballester foi nomeado doutor honoris causa pola Xunta de Goberno da Universidade o pasado día 18 de novembro de 1987. A proposta partiu do Departamento de Filoloxía Española, Teoría da Literatura e Lingüística en xeral. Neste acto, que comezará dentro de uns instantes, nestes momentos están entrando no Salón Nobre as primeiras autoridades políticas e culturais de Galicia. Como decíamos, o decano da Facultade de Filoloxía actuará no acto de investidura como padriño do doutorando, o profesor Darío Villanueva, que é catedrático de Literatura Española. Torrente Ballester constitúe, segundo os autores da súa proposta para doutor honoris causa, unha das personalidades destacadas no cultivo das artes e das letras, cunha repercusión notoria e importante no terreo científico, artístico e cultural de Galicia e do mundo en xeral en relación con Galicia. A proposta para a súa investidura como doutor honoris causa fundamentase, sobre todo, na repercusión universal da produción literaria do escritor, fundamentalmente narrativa. Toda a obra de Torrente Ballester, ubicada en Vilasanta da Estrada, en Berlín, ou onde queira que sexa, xurde dun fondo de fabulación mítica de raíz galaica que proxectou elementos constitutivos do noso mundo de ser mental e cultural sobre as súas páxinas. Unhas páxinas escritas, todas elas, no seu castelán natal e familiar, e que non está exenta de ritmos e cadencias especiais, como noutro nivel ocorre co doutro escritor universal, Valle Inclán. Esas páxinas constitúen un instrumento de difusión universal de sectores da nosa propia idiosincrasia. O acto académico de investidura do profesor, do escritor Torrente Ballester, está previsto para as 12:30 desta mañá. As ceremonias de investidura de doutor honoris causa remóntanse aos primeiros tempos da Universidade Española e manteñen na actualidade a lingua latina como idioma de comunicación entre o rector, o padriño e o doutorando. Nestes momentos, o equipo rectoral da Universidade Compostelana está entrando no Salón Nobre de Fonseca procedente do claustro. O presidente da Xunta, Fernando González Laxe, asiste a esta solemne cerimonia académica e atópase acompañado polo presidente do Parlamento Galego, Tomás Pérez Vidal, e o delegado do Goberno en Galicia, Domingo García Sabel. Atópanse situados á marxe dereita da mesa presidencial. Esta mesa presidencial, obviamente, estará presidida polo rector magnífico da Universidade de Galicia, Carlos Pajares.
Gonzalo ordena que a cerimonia se abra ao son do himno Gaudeamus Igitur, como acaba de interpretar o coro da Universidade, mentres que Rogo todas as ao secretario personalidades se xeral sentan nos seus respectivos que vaxa postos polo e a máxima autoridade padriño universitaria, e o o novo rector Carlos doutorado. Pajares, manda nestes momentos o mestre de cerimonia que busque o padriño e o doutorando. Compre salientar, antes de que se inicie dentro dunhos breves intres esta cerimonia, Cúbranse o profesor Torrente os Ballester doutorados. naceu no ano 1910 no Ferrol, e nesta cidade estudiou o bacharelato para despois comezar os estudios superiores na Universidade de Santiago, na que, tras o paso fugaz polas de Oviedo e Madrid, licenciase no ano 1935 na Facultade de Historia. Neste mesmo ano, Torrente Ballester ingresa na Universidade como profesor auxiliar, e logo de desplazarse a París cunha bolsa de estudios para preparar a súa tese de doutoramento. Sen embargo, a Guerra Civil métese no medio e interrompe o camiño comezado polo xove profesor, que segue na Facultade de Historia un ano máis dende que remata a Guerra Civil. Gonzalo Torrente Ballester disponse nestes momentos acompañado polo seu padriño, o profesor Darío Villanueva, catedrático de Literatura Española e decano da Facultade de Filoloxía, a entrar no Salón Nobre de Fonseca para pronunciar a súa lección. Postos en pé as primeiras autoridades, tanto académicas como políticas, profesores da universidade, o público en xeral reciben de pé con estes aplausos cariñosos a Torrente Ballester. A continuación, o padriño tomará a palabra para solicitar do rector a honra de concederlle o título de honoris causa para o doutorando, afirmando que os seus méritos, o seu magisterio e as súas obras están falando por sí. Honoris causa ob amicitia. O que o rector responde nestes momentos afirmativamente. A cerimonia continúa solicitando o graduado licencia para explicar a súa lección doutoral, momento no que o padriño pasa a ocupar o seu posto no estrado e o graduando sube ao púlpito para proceder á lectura do seu discurso de ingreso. Excelentísimo señor rector magnífico desta universidade, excelentísimo señor rector magnífico da Universidade Salamanticense, excelentísimos señores, ilustres claustrais, señoras e señores. Ás veces, os vellos contos serven para sacar a un home de apuros e darlle feito un punto de partida para sobre el construir un discurso. Eu, nesta ocasión, estou necesitado dunhas palabras alleas que me permitan comenzar o mester
que me trouxo aquí sen encorrer nas banalidades acostumadas. Palabras mortas que considero indignas dun lugar tan ilustre como este salón nobre. Vou, por iso, recordar a parábola do fillo pródigo que, como a min, marchou unha vez e voltou anos despois. Se ben niste só consistan as semellanzas entre aquel rapaz e eu, xa que eu non volvo coas mans baleiras, precisamente estas miñas de agora van ser, ou así o penso, a exposición xustificativa que teño do feito da miña ausencia, de por que me permite presentarme diante das vosas excelencias con humildade máis en vergoña, senón tamén sin timidez, disposto a vos falar como estou facendo, ven a recibir esa honra que vades me facer, sen pensar, pois, sen dicir como se adoita que é inmerecido, pois semellante actuación, por habitual que sexa, vai preñada de certa hipocresía que os tempos e as persoas xa non fan indispensable. Menos aínda necesaria é que permite pensar o recipiendiario, polo menos a este que comparece e fala, que cando xente honrada e intelixente como vos todos me facedes esta honra, as vosas razóns teredes e eu non son quen para discutilas, senón para agradecelas e acatalas. Vades a facerme doutor por esta universidade que foi a miña, que o segue sendo no corazón e no espírito. Eu acepto con orgullo e ledicia, mas este orgullo que confeso precisa de certas aclaracións e é por iso polo que, antes de dar as gracias que o farei, teño que botar man de certas verbas limiares que me permitan explicar por que estou aquí e por que estou tranquilo. E tamén o porqué da ledicia que non sei nin podo nin quero disimular, xa que, ademais do orgullo, xa confeso, este doutorado honoris causa é o camiño polo que retorno a esta casa, que foi miña un tempo, como xa dixen, como estudiante nela e como mestre, cando nela ensinaba. E na que, a partir de agora, penso ter un recunchiño, inda que sexa modesto, na memoria das súas xentes ou, polo menos, nas súas pedras. Hai disto moitos anos, máis que 60. Un rapaz ferrolán, perdido nunhas néboas cheas de luces e de esperanzas, compareceu diante duns tribunais de examen, máis ou menos como eu comparezo hoxe, tanto tempo despois. O seu destiño trouxo a aquel rapaz e levouno dun lado para outro ata que nos, nestas mesmas aulas, algún tempo pasado, recibiu o grao de licenciado en Historia. Un alo menos dos claustrais desta universidade, neste momento ausente, estaba presente como graduando naquela ocasión e recibía a mesma honra. Foi despois catedrático ilustre, estudioso da lingua e da literatura galegas, poeta delicado nas dúas linguas, nome que dá lustre a esta casa. Pero, do outro lado da mesa, no tribunal que nos xulgaba, sentábase outro ferrolán máis madrugador ca nós nisto de recibir graos, gran mestre que foi na arte de concebir e explicar a historia, morto xa para a nosa mágoa. O nome do primeiro é o de Ricardo Carballo Calero, o do segundo o de Santiago Montero Díaz. Dun xeito ou doutro,
os tres vimos ao mesmo tempo dende o mesmo lugar, pertencemos a esta casa que nos fixo intelectualmente, penso tamén, que nos conferiu carácter. Pero sería injusto se non lembrara neste momento algún dos homes que tamén estaban ali, aínda que do outro lado da mesa, mestres nosos que foron nomes que nunca poderei esquecer. Sebastián González García Paz, morto lonxe alén do mar. Abelardo Moralejo, Ciriaco Pérez Bustamante, Carmelo Viñas Mei, idos todos tamén, ben lembrados por todos os que escoitaron e recibiron do seu magisterio non só ensinanzas concretas, senón o modo de seguir aprendendo e ensinando. Mais aínda, os modos de facer fronte á realidade utilizando o que aprendéramos deles. A miña lembranza de todos é para honralos e declarar non só a miña dúbida, senón tamén a amistade que lles tiven, a que tuveron eles comigo, inda que o meu camiño pola vida non fora o previsto, inda que a literatura tirase de min con máis forza que a historia, os anos de aprendizaxe corridos a carón de tales mestres deixaron na miña alma un rego profundo e indelebe, pois aprendín deles o rigor e a claridade, débolles tamén certo senso da historia que calquera pode descubrir na miña obra, nada máis que lidas unhas liñas ou, quizá, unhas poucas páxinas. No meu modo de entender a realidade, importa moito a historia que está presente no máis fondo das miñas narracións, e tamén porque os feitos que describo ou que narro ofrecen sempre unha ligazón profunda coa historia, co que foi, co que está sendo, se cadra co que será. Todo o que pasa no universo mundo é historia, grande ou pequena, visible ou escondida, e ese senso da historicidade de todos os feitos foi aquí, nestas aulas, no medio destas pedras, escoitando a tales homes onde aprendín. E por iso, e polo que queiro deixar ben clara nesta ocasión solemne, a miña gratitude para eses mestres citados. Pasa xa do medio século, eu era un rapaz preconizado catedrático de Historia Contemporánea. A Guerra Civil Española, como a tantos máis, cambiou o meu destino, tirou de min, levoume ao exercicio da literatura, xa nos xornais, xa nos libros. Cumpríronse estes días os 50 anos da publicación do meu primeiro título, unhas páxinas nas que, a volta de certas imperfeccións e torpezas bastante evidentes, penso que se mostran xa, nas súas liñas xerais, as características de toda a miña literatura, até hoxe: intelectualismo, racionalismo, humor, fantasía, ganas de xogar coas palabras e coas imaxes. Non fixen outra cousa con maior ou menor resultado durante 50 anos. Xogar, unhas veces en serio, outras menos seriamente, sen chegar, segundo penso, ata a frivolidade. O sentido do xogo venme do que teño de artista, pois mírese como se mire, a arte sempre é un xogo, inda que se xogue co propio corazón ou co corazón dos demais. Inda que se xogue co máis serio e respetable que nos ofrece a realidade, pero a realidade mesma non é, en certo modo, tamén un xogo. Non houbo quen dixo que o cosmos é un xogo de Deus. Non quero agora meterme en fonduras para as que a miña mente non está calificada, senón quedar aquí, no mero enunciado, calqueira que sexa a súa trascendencia.
pero non por iso deixarei de lembrarvos que nas torres do Obradoiro un dos meus modelos estéticos a toda a vida son un xogo de pedra. Os mesmos mestres que dixen, débolles algo que estimo tanto como a claridade da mente ou o senso da historia. Quero dicir, a vocación de universalidade. Atopei neles, debo dicilo, a forma e a expresión de algo que vivía en min desde a máis tenra nenez, naquel val aldeán onde transcurreu a miña lonxana e primeira visión do mundo, o que eu coñecía polo que del falaban os demais, excedía con moito os lindeiros visibles. Saltaba por riba do mar e das montañas, chegaba ás Américas, ás lonxanas Filipinas, os mares da China, o cabo das tormentas. Por gracia de Deus foi-me dado moi cedo este sentimento de que o mundo era longo e lonxano, de que as terras eran moitas e os homes diferentes. Isto vivía en min como unha experiencia indeterminada, case cega, ata que aquí, escoitando os ditos meus mestres, atopei nomes, distancias, fisonomías e historias. Outros mestres que viñeron despois, máis lidos que ouvidos, deronme ocasión de perfeccionar esta idea. Quizáis este sentimento que as miñas viaxes polo mundo, fora xa da miña paisaxe natal, me axudaron a transformar en experiencia directa e vivida o que comenzou como vaguedade. Penso que a esas experiencias directas e a esas ideas sobre a realidade do mundo debo amor ao meu val nativo, así como o sentimento que teño de que calqueira terra é miña, de que a miña sensibilidade responde a calquer paisaxe, de que me atopo tan a gusto nos canales de Venecia ou de Ámsterdam, nos outeiros frondosos do Ruhr, como nas rúas amadas de Compostela. Solamente quero aclarar que non pertenezo a esa clase de homes que chaman cosmopolitas, nos que se resumen todas as superficialidades do mundo, nos que se destrúen todas as autenticidades. O cosmopolita non ten raíces. O home con vocación de universalidade xamais esquece as súas, xamás deixa de se sentir fortemente ligado por elas a unha terra, a unha paisaxe, a unhas tradicións, a unha lingua. Cada vez que polos camiños do mundo que percorrín me atopei con algo sorprendente ou maravilloso, o contemplalo, o sentilo como meu, non cheguei a dimitir de min mesmo e desas raíces de que acabo de falar, senón que resurdían máis fortes e desde esa forza foi como fixen miñas a beleza ou a maravilla sorprendente do mundo. Un home de verdade é como un árbore, medra de dentro a fora. Cada nova conquista non elimina o seu ser anterior, senón que se suma a el de modo orgánico, como as sucesivas capas dos troncos das árbores. Este foi o xeito de universalidade que me mostraron os meus mestres, alo menos o seu sermolo, inda que máis tarde outros magisterios os perfeccionaran. É a propósito disto do que quero falar aquí, da presencia nas miñas páxinas desta terra galega, das súas xentes, dos seus mitos e historias, da súa realidade aparente e profunda. Ata agora, se a conta non está mal feita, eu son o escritor galego deste século que máis páxinas narrativas adicou a esta terra e a todo o que era a palabra terra se resume. 3 historias das 6 que compoñen Las sombras recobradas, os 3 volumes de Los gozos y las sombras, as incontables e ben cheas páxinas de la saga Fuga de J.B., as de fragmentos de Apocalipsis,
E noutras narracións miñas, rara é a que non conta entre os seus algún elemento, un persoaxe, unha paisaxe, unha noite de luar que non sexan galegos. E cando as exixencias do tema non o permitiron, sempre atopei un modo de meter algo da miña experiencia galega, aínda que fose desprazado. Así, cando describo o porto da illa da Gorgona, como algún ben se decatou, describo o porto de Ferrol. É o que estou dibuixando con palabras. E así en moitas ocasións e en moitas outras páxinas, onde senón nos bosques da miña aldea, que xa levou o demo, experimentei por primeira vez ese terror pánico, esa presencia do luminoso que describo nalgures, e esa emoción diante do mar, esa sensación de comunicación cósmica que tamén describo, onde atopei, senón, onde me estremeceu, senón á beira do meu Atlántico galego, penso e acepto que moitos dos meus materiales poéticos teñan distintos orixes, mas o feixe maior, o fundamento da miña visión do mundo, atópase aquí, pois tamén, como xa dixen hai pouco, a miña primeira experiencia estética aconteceu diante das pedras composteláns. Un novelista, eu penso selo, un artista calqueira, defínese como un home cunha relación coa realidade que ten un xeito especial de ser. Hai artes que resultan do choque dunha sensibilidade co mundo das formas e das cores, interposto un mester que podemos chamar oficio ou un modo de manexar un material calquera. Son resultados dunha visión directa ou, cando a metáfora de visión non é válida, dunha relación sen outros intermedios que o propio mester. Bótanse fora ou poden botarse sen menoscabo da obra calquera clase de ideas e de significados, inda que moitas veces esas significacións e esas ideas estén na mesma raíz da experiencia da que naceu a obra de arte ou no seu contido. Así as alegorías. Podemos imaginar un mundo sen religión onde as pedras das catedrais sigan téndose por fermosas, con este ou con aquel pretexto, porque a impresión de beleza que deixan é unha resposta da sensibilidade a un orde, a unha disposición dos materiais. Mais a literatura e aínda máis a novela, sendo tamén iso, son algo máis que iso. Polo pronto, inevitablemente, o autor deixa nas súas palabras, nas súas imaxes, nas accións que narra ou describe, o seu concepto persoal do mundo, o modo que ten de entendelo ou de non entendelo, ou, por riba desto, dada a natureza dos seus materiais, pode sobrecargar a súa obra de contidos ideolóxicos, afirmativos ou polémicos. Pode, dito sinxelamente, facer da súa obra de arte un instrumento de propaganda. Eu levo moitos anos escribindo, e pasaron por min ou diante de min moitas modas, moitas imposicións, moitas invitacións mellor ou peor fundadas de desviarme do que eu, máis ou menos cedo, cheguei a creer que é a finalidade e a xustificación das artes. Se algunha vez houbo na miña obra contidos ideolóxicos, fixen o que estuvo na miña man por librada deles, quedou, iso así, porque non se pode privar dela, a miña concepción do mundo, na súa evolución, que non quero ofenderchos chamándolle cunha verba alemana, se é así como se di. E a miña concepción do mundo
a que pode atoparse na miña obra madura, nin é harmónica, nin é exhaustiva, nin moito menos exemplar ou aconsellable. Cando cos anos me decatei de que a realidade era conflictiva, esta descoberta valeume para non sei se adiviñar ou sentir dentro de min a mesma conflictividade, ou mellor que a mesma, unha conflictividade paralela, de orixe oscura, máis crecente e cada vez máis violenta, segunda avanzaba na experiencia e no coñecimiento da dita da realidade. Tranquilizádevos, non vou facer filosofía, nin historia, nin menos biografía. Non vou salir da literatura, pero calquera poderá preguntarme pola miña indecisión ante feitos ou ideas fundamentais. A miña ironía veña ou non veña a conto, a miña ambigüedade. Son cualidades de pensamento e de sentimento que non recibín da moda nin dos libros, porque eu crecín e crieime nun mundo dogmático e tallante, mundo que pronto me revelou que non era máis que fachada e que detrás non había máis que a miseria intelectual, o desorde moral. Hai un momento na vida de certos homes que ou se tiran pola fiestra ou fan un chiste. Eu preferín o chiste, entre outras razóns, porque me creo libre de facelo e non de tirarme pola fiestra. E dende entón fago chistes, mellores ou peores, con todo aquilo en que se mostra o carácter grotesco e contradictorio da realidade, incluída a miña propia. Detrás dos medios expresivos, detrás das formas artísticas, detrás das técnicas e das palabras, hai un home que non é nada diso, pero que o manexa todo dende o dictado do seu cerebro e do seu corazón, cando non dos dous ao tempo. Case sempre contradictorios, casi sempre enemigos. Non sei se é oportuno facer esta confesión nunha universidade onde todo o que non é científico debe ser excluído. Pero vós non me recibides aquí como científico, senón como poeta. E os poetas tivemos sempre dereito a certas libertades ou a certos excesos. Acabo de facer uso dunha delas, dun deles. Na chave de canto acabo de decir, no fondo dun eu, que non sei ben se son eu ou non, escóndese as razóns do porqué. Un certo día da miña mocedade abandonei a ciencia histórica pola literatura. E ese montón de libros escritos, algún deles nun recuncho desta universidade, recuncho inasequible frente ao ceo gris de Compostela, inesquecible frente ao ceo gris de Compostela. Ese montón de libros, repito, escritos desde entón por aquel home que recibiu aquí as liñas mestras da súa personalidade humana e cultural, son o que hoxe veño ofrecervos como xustificación miña, como xustificación personal e homaxe o que sempre tiven pola miña casa, a universidade, iste en que nos atopamos. Non volvo coas mans baleiras e traigo nelas eses libros como proba de gratitude polo moito que me destes e polo que agora me dades. Este título de doctor que non puiden conquistar co traballo científico, pero o que chego hoxe polo esforzo da miña fantasía. Gracias, moitas gracias. Tras a exposición por parte de Gonzalo Torrente Ballester da súa lección, o padriño solicitará de novo do rector autorización para pronunciar a louvanza do doutorando.
Lembramos que o profesor catedrático de literatura Darío Villanueva o que actúa neste acto como padriño de Gonzalo Torrente Ballester. Excelentísimo rector magnífico desta universidade, excelentísimo rector magnífico da Universidade de Salamanca, excelentísimos e ilustrísimos señores, doctores e profesores do claustro, señoras e señores. Cando hai xa máis dun ano o Departamento de Filoloxía Española, Teoría da Literatura e Lingüística Xeral desta universidade, o que me honro en pertencer e represento neste acto, tomou o acordo de propoñer o nomeamento como doutor honoris causa pola nosa alma mater de don Gonzalo Torrente Ballester, xustificou tal proposta aducindo un conxunto de datos e referencias relacionadas coa súa personalidade que, en definitiva, se axustaban coa merande exactitude o establecido polo artigo 216 dos Estatutos da Universidade de Santiago de Compostela, pois Gonzalo Torrente Ballester forma parte por méritos propios da selecta xeira dos que, como di literalmente o noso texto estatutario, teñen destacado no eido da investigación ou da docencia, no cultivo das artes ou das letras, ou ben daquelas actividades que tivesen unha repercusión notoria e importante desde o punto de vista universitario no terreo científico, artístico, cultural, tecnolóxico e social de Galicia e do mundo en xeral en relación con Galicia. Tan absoluta adecuación non deixou de ser recoñecida doadamente pola Xunta da Facultade de Filoloxía, que ratificou axiña a proposta do Departamento, leda de poder sumar no seu día, que é precisamente o de hoxe, o nome de Gonzalo Torrente Ballester os dos 3 anteriores doutores honoris causas vencellados a ela dende que existe como tal facultade, logo da separación da bella e memorable Facultade de Filosofía e Letras. Estoume a referir, xa que logo, os escritores galegos de proxección universal Camilo José Cela Truloc e Álvaro Cunqueiro Mora, sempre lembrado por nós, e o eximio romanista alemán, mestre de filólogos, Joseph M. Pil. Permitídeme, pois, que como decano, sen esquecer os atrancos, deficiencias e dificultades dos que o noso centro poida adoecer, me gabe de podermos ofrecer á Universidade Compostelana un plantel de doutores honoris causa tan excepcional como este e tan representativo do que son os nosos intereses intelectuales e as nosas dedicacións académicas, precisamente no ano en que se cumpren os primeiros 25 da existencia entre nós dos estudios de filoloxía no marco do moderno artellamento universitario español, xa que, como é ben sabido, desde unha perspectiva histórica, o xermolo da propia Universidade de Santiago estivo, perto de 5 séculos atrás, no Colexio de Gramática, fundado por Lope Gómez de Marzoa, e o estudio de gramática que lle sucedeu, confirmado como tal polo Papa Xulio II a fins do ano 1504. Aquela proposta inicial, asumida xa como súa pola Facultade de Filoloxía, acadou tamén a preceptiva aprobación da Xunta de Goberno e do claustro da Universidade. E hoxe nos dispoñemos a conferir o título de doutor honoris causa a don Gonzalo Torrente Ballester no noble recinto que perpetúa a lembranza dun ilustre benefactor de universidades que compartimos e nos vencella coa de Salamanca, aquí representada polo seu rector magnífico. Foi esta prestixiosa universidade a primeira en otorgar tal título ao noso paisano e é a única que, adiantándose en tal iniciativa, como de feito o fixo, podía, pese a aparente paradoxa, nos honrar con elo. Na primeira das Tusculanae, aquel admirable conxunto de observacións sobre a natureza e circunstancias das persoas sabias, Cicerón formula apodícticamente unha frase con frecuencia citada dende entón: Onus alit artes. Nunha laudatio como esta, eu permitiríame facer do dictum de Tulio unha mínima modificación. Onus coronat opus. Pois no caso de Gonzalo Torrente Ballester, quen publicou o seu primeiro libro, a peza teatral El viaje del joven Tobías, hai agora medio século,
Os honores non foron estímulo regular ao longo das distintas fases da súa traxectoria artística, senón que chegaron ao fin dunha sostida loita en solitario e sen recoñecimento público da súa intelixencia, sabidoría e talento creador co piélago apaixoante e incerto da literatura, do que é emblema a terrorífica páxina en blanco que agarda ameazante o escritor día a día, noite a noite, en col do pupitre da biblioteca, a mesa do estudio ou o velador do café. Non coñezo en castelán, si noutras linguas, unha testemunha tan impresionante desa esgotadora tensión do creador en loita consigo mesmo, coa incomprensión dos demais e co que Jean-Paul Sartre chamaría as facticidades do eu, a saúde, a sociedade e a vida cotiá, que los cuadernos de un bate vago, un libro cheo polo demais de sutis especulacións intelectuais e informacións de primeira man sobre do proceso creativo encetado en 1962 baixo o título de Campana e Piedra, sustancialmente galego no seu contido, do que derivarán as obras fundamentais de Gonzalo Torrente Ballester publicadas nos anos 70. En efecto, a excepcional acollida da súa novela La saga fuga de J.B. proporcionou ao noso escritor, a partires de 1972, unha ampla adhesión dos lectores e a atención da crítica española e estranxeira que lle fora allea ata entón, erguendo de tal xeito o cumio da narrativa contemporánea en castelán, mais desnaturalizando en certo modo a personalidade do seu autor, ao producirse este recoñecimento en data tan serodia, case que 30 anos despois da súa primeira novela, Javier Mariño, escrita en Santiago de Compostela entre outubro do 1941 e setembro do 1942. La saga fuga de J.B. non constituía xa que logo unha sorpresa na súa traxectoria creativa. Era o resultado dunha evolución prolongada a través de 3 decenios que agora lles parece aos críticos e historiadores da literatura sumamente coherente. Esa pegada de unidade está salientada pola presencia, dende un principio, no universo literario de Torrente Ballester, dun número reducido de elementos sustanciais e a ela contribúe a si mesmo o carácter eminentemente reflexivo de quen practicou, como Torrente, a crítica e coñece os alicerces da teoría literaria. Mais hai outro dato que nunca se ponderará abondo, unha absoluta independencia das modas, as escolas e, sobre todo, o público, o que Gonzalo Torrente Ballester non se someteu, senón que agardou teimuda e sereamente que rematase por aceptar o pacto exixente e complexo, pero sempre gratificante, do sistema narrativo que o noso escritor lles impuña. Que esta aceptación se teña producido por fin precisamente nos primeiros anos 70 e que rescatase do esquecemento ata o éxito editorial máis rotundo obras anteriores como a triloxía galega de Los gozos e las sombras pode explicarse polo desenvolvemento interno da literatura española posterior á Guerra Civil. Non é o momento de abordar a tarefa, senón de lembrar que foi entón, con 2 premios de prestixio, o Ciudad de Barcelona e o da Crítica, cando un Gonzalo Torrente Ballester en plena maturidade puido comenzar a creer e seguir creendo en Cicerón e as Tusculanae. No 1977, data do seu ingreso na Real Academia Española, apadriñado por outro novelista galego e doutor honoris causa por Santiago, a súa meirande novela compostelana, Os fragmentos de Apocalipsis, recreación fabulosa dunha inesquecible Villasanta de la Estrella, obtivo de novo o Premio da Crítica Española. No 1980, La isla de los jacintos cortados mereceu o Nacional de Literatura. 2 anos despois, o escritor ferrolán foi Premio Príncipe de Asturias. No 1985, Premio Miguel de Cervantes. E no 1987, Doctor por Salamanca e Premio da Fundación Pedro Barrié de la Maza. Penso que a honra que hoxe lle concede a nosa universidade chega, pois, cando xa non era xusto adiala máis, e como universitario e como galego, síntome ledo de que a nosa terra non lle dea o autor de Compostela e su ángel motivo para remedar o tan citado reproche cara á súa patria, The old soul that is her Pharaoh, por 2 veces posta en boca do seu personaxe Stephen Dedalus polo escritor irlandés James Joyce, a quen Gonzalo Torrente Ballester coñeceu en París alá polo 1936 nos estudios de grabación onde se preparaba un disco con anacos de Finnegan's Wake recitados pola voz do seu autor. Porque o noso doutorando cumpriu o sino galego da peregrinaxe
e elo por mor dunha das súas condicións personais que o fan merecente, amén da súa arte, da honra que hoxe, rector magnífico, ilustrísimo claustro, solicitamos para el da nosa alma mater. En efecto, Gonzalo Torrente Ballester é, e ten sido, ao longo dunha fecunda vida activa, un profesor e un universitario cabal. O primeiro, ben o salientou el mesmo no seu discurso de recepción do Premio Cervantes diante da súa Majestade el Rei. Yo he sido profesor, y aunque no esté aquí como tal, no puedo dejar de serlo, menos aún de olvidarlo en esta ocasión. Durante medio siglo intenté comunicar a muchas generaciones de mozos y mozas el arte de la lengua y el secreto de la literatura. Esta fue mi vocación real, la otra la complementaria. O segundo atópase nidiamente reflexado no seu discurso de Salamanca, titulado precisamente Fe y Esperanza en la Universidad, onde se lee: casi me atrevería a decir que la condición de universitario es la más profunda y la más auténtica de las que pueden hallarse en mi persona, y que por lo tanto está en mí viva y con frecuencia angustiada la preocupación por la universidad, no solo en su realidad nacional, sino también en la de todo el mundo. O noso doutorando encetou os estudios universitarios en Filosofía e Letras en Santiago en 1927, que logo continuará en Madrid, onde tivo o privilexio de ser alumno de don Julián Besteiro, para rematar de novo en Compostela, no 1935, mediando unha estadía como estudiante de Dereito na Universidade de Oviedo. En 1936 pasa a formar parte do claustro compostelán como profesor auxiliar por oposición da Cátedra de Historia Antigua. A propia universidade lle proporciona entón unha beca para desplazarse a París, a estudiar alí, de cara a unha futura tese de doutoramento, as memorias de Sancho de Cota, secretario da princesa Margarita de Austria. A Guerra Civil fana este proxecto que, con toda certeza, houbera levado a aquel brillante licenciado e profesor universitario a obter no seu día unha cátedra entre nós. Rematada a contenda, Torrente Ballester reanuda o seu labor docente na Facultade de Filosofía e Letras e as súas pescudas de investigador na Biblioteca América e na Biblioteca Xeral, etapa da que deixou dito que naqueles salóns case que valeiros aprendera co seu sangue, son as súas palabras, o que é a tradición cultural, en que consiste o mundo do espírito o que se sente pertencer. Por iso, remata, non pode achegarse nunca o edificio vello da Universidade Compostelana sen o latexo dunha fonda emoción. Dende aqueles primeiros anos 40 ata o da súa xubilación no 1980, Torrente Ballester non deixou de exercer a docencia como catedrático de Lingua e Literatura en diversos institutos de ensino medio, como profesor de Historia Universal na Escola de Guerra Naval, e durante 4 anos en calidade de profesor permanente da Universidade de Albany no estado de Nova York. En Norteamérica, ten don Gonzalo discípulos hoxe xa catedráticos, que o recibirennos nas súas universidades de Kansas ou Texas e saberennos galegos, fálannos ex abundantia cordis do seu maxisterio intelectual e da súa dignidade personal, e logo das súas obras literarias, na que algún deles aparece mentado como circunstancial personaxe. Por todo iso, cada dentro duns momentos o noso secretario xeral o comprometa a respetar os dereitos, os privilexios e a honra desta universidade e dos seus doutores, prestarlles axuda e consello cantas veces fose requerido, e defendela e defender os seus doutores de calquera calumnia, estou certo de que será adorado para elo asentimento, porque non outra cousa ten feito nos últimos 61 anos da súa vida. Non imos esquecer xa que logo a outra faciana fundamental da personalidade do novo doutor, a estrictamente literaria. Gonzalo Torrente Ballester é un escritor completo e fecundo. Todos os xéneros foron cultivados pola súa pluma. A primacía leva, lóxicamente, a narrativa, na que aparecen insertas en varias ocasións composicións líricas de indudable interese. Pero Torrente foi tamén dramaturgo orixinal, aínda que non representado no seu momento, e Cecais, por esta razón, abandonou no 1950 a creación dramática para adicarse axiña á crítica teatral. Non falta tampouco testemunho do seu labor ensayístico e da súa dedicación á crítica e á historia literaria. Dúas das súas obras neste último eido, o Panorama da Literatura Española Contemporánea e o Teatro Español Contemporáneo, foron textos
de influencia certa, non exenta de polémicas máis das veces, tanto nos medios literarios daqueles momentos como no ámbito do hispanismo internacional. E o seu libro sobre el Quijote, escrito simultaneamente á novela de Villasanta de la Estrella, é un dos traballos de hermenéutica da primeira novela moderna máis atrevidos e perspicaces. Como novelista, Torrente Ballester destaca polo plantexamento e a resolución fondamente irónicos das súas narracións. En el, a ironía baséase na percepción sistemática do maravilloso no real e do real no maravilloso. O escritor definiu en certa ocasión o Ferrol do seu nacemento como unha cidade lóxica deseñada a escuadra polos enxeñeiros ilustrados de Carlos III nun contorno máxico. O mar aberto á aventura e o universo enteiro, e o feiticeiro val de Serantes onde transcorreu a súa primeira nenez, recreada recentemente polo autor nunha autobiografía excepcional titulada Dafne e ensueños. Non faltan, ao longo da súa obra, confirmacións do que dicíamos, do que o propio novelista chama no prólogo o primeiro tomo das obras completas un innato ancello de racionalizar o misterio complementado pola tendencia contraria a mistificar o racional. Porque Torrente Ballester pensa, como se lee no prefacio de La princesa durmiente va a la escuela, novela dos primeiros anos 50 publicada en 1983, que a lóxica pode obedecer a unha necesidade intelectual, pero tamén son necesarios, intelectualmente necesarios, o disparate e o absurdo. Precisamente esta racionalización da fantasía desatada dos libros de cabalerías era o que Ortega y Gasset salientaba con máis énfase no autor do Quixote. Os primeiros en descobriren que este vencellamento quixotesco do ideal e do real ofertaba os alicerces para unha novela moderna foron os novelistas ingleses do século XVIII, Sterne, Fielding, Smollett, Richardson. Nada extraño, pois, que Torrente asuma a impronta orteguiana, recoñeza a súa pertencia ao que el mesmo chama a tradición anglo-cervantina e, en definitiva, proclame unha discipulaxe cada vez máis consciente e voluntario, son as súas palabras, respecto de Cervantes, o que consonte coa súa propia matización non supón, naturalmente, comparación alguna. Cando o noso doutorando pasaba os días enteiros na Biblioteca América, alá polos anos 40, non deixaba de traducir cada un deles un pouco do inglés e outro tanto do latín. Foi así como adquiriu un amplo coñecimento dos meirandes poetas nestas dúas linguas. Un dos que, ao parecer, máis se lle resistiu, deixou escrito un dos primeiros testemunhos do prexuízo, á vez moral e intelectual, que a novela, xénero subliterario, tardío, híbrido e provocador da imaginación do individuo solitario, mereceu dende o mesmo momento post-aristotélico da súa aparición e ata tempos tan recentes como Cecais hoxe mesmo. Refírome a Persio, que remata a primeira das súas sátiras aludindo á xente parva con este verso que é como unha paráfrase do famoso Panem et Circenses. Is mane edictum postprandia calirroen do. A eses, os parvos, pola mañán castígoos con un edicto e pola tarde doulles a leer a noveliña amorosa Quéreas e Calírroe de Caritón de Afrodisia. Ben sei que os latinistas discrepan sobre da referencia de Calirroe, que pode ter outros sentidos que o que eu prefiro, pero non é cousa de transformar esta laudatio nunha disputatio, xa que logo recoñeceráseme que, se non é vero, é ben trovato. O que isto representa, en definitiva, é a desacreditación tallante do pulo intelectual e do rigor artístico da novela reducida a unha simple función de divertimento intrascendente e vulgar. A produción novelística toda de Gonzalo Torrente Ballester, con 15 títulos publicados e outro novo xa no prelo, é índice e garantía precisamente do contrario. O noso escritor, como Unamuno e Pere de Ayala, como Aldous Huxley e Virginia Woolf, como André Gide e Jean-Paul Sartre, como Thomas Mann e Hermann Hesse, tentou de levar á forma novelística as inquedanzas filosóficas, políticas, religiosas, sociais e científicas da nosa época, e fixo concebindo a súa arte como xogo e como revelación, como unha actividade do autor e dos lectores ao mesmo tempo lúdica e lúcida. A fonte de ambos os dous beneficios atópase, lóxicamente, na imaginación.
Por iso, o discurso de Torrente Ballester en nome dos científicos, intelectuais, xornalistas, políticos e artistas galardonados co Premio Príncipe de Asturias no 1982 foi un canto ás virtudes daquela facultade humana que explica, según el, a curiosa circunstancia de que os povos de grandes inventores teñan sido e sexan a vez os povos dos máis grandes novelistas. Rector magnífico, se a súa excelencia ten a ben conceder o merecido honor que respetuosamente se lle pide para don Gonzalo Torrente Ballester, cando mañán de mañanciña o flamante novo doutor honoris causa desta universidade sinta, quizáis, o desexo de vencer dunha vez por todas a resistencia da poesía de Persio en deixarse comprender, sen dúbida sairá do seu provisorio domicilio compostelán, a carón da bella e perdida porta da Mámoa, disfrutará do murmurio da fonte de San Antón, rubricada polo Concello Constitucional de 1840, subirá devagar polo calexón que se di dos gramáticos, deixará á esquerda a noble casa de pedra na que pernoctara unha noite Alfonso XII e se escribira medio século despois Javier Mariño, pasará por diante do derradeiro arco da muralla medieval, o de Mazarelos, e enfrontará o historiado escudo daquel arcebispo oitocentista que fixo do seu apelido emblema en pedra do que moitas veces resulta ser a tarefa dos universitarios, profesar in eremo. E cando cruce a porta que se gaba de tan fermoso dintel, atopará, agardando, a modesta e digna casa que a universidade lle ofrece como súa. Aquela onde se aman todas as linguas, se fai alquimia coas súas palabras, se analizan os seus átomos, se diseccionan os textos construídos con elas, se tenta de atopar os sentidos xustos para evitarmos errar na transmisión ao longo da historia dos achados, as ideas e as leis. Onde, en fin, os filólogos seguimos a ficar abrallados diante das manifestacións máis sublimes desa capacidade humana que é a linguaxe. É dicir, diante da nobre arte da literatura, da que o noso inminente doutor é un mestre. Moitas gracias. Das insignias correspondientes ao grado, un birrete con borla e un anelo. Mi concesa lei ilustre domino Gonzalo Torrente Ballester, confero gradum doctoris honoris causa in filología e literis. Tres universidades concederon xa este galardón a Gonzalo Torrente Ballester, a máxima distinción académica. A de Salamanca, que o fixo o pasado ano, como ben lembraba Darío Villanueva, a compostelana e a francesa de Dijon, que o investirá en data próxima. Cape ian colatae tibi dignitatis ornamenta et quid illa instituto maiorum portendam intelligito. O rector delegou neste acto no padriño do doutorando para que lle impoña a esclavina e lle impón continuación a borla. Filius hic liberalis tibisit velut laureum coronamentum codonavantur post certamen victores. Colócalle a continuación o anelo, este anelo de ouro no que noutros tempos o Estado investía os millores. Por outra parte, a borla que foi imposta con anterioridade significa a coroa de loureiro que cinguía a cabeza dos vencedores o remate dos certames. Entregalle a continuación un libro relacionado cos estudios desta universidade e dille que sabe que ten o dereito de explicalo e interpretalo, tanto este como outros semellantes desde unha cátedra da universidade.
tibi ius esse Este escrito. acto que estamos celebrando no Prazo Nobre de Fonseca desenvolvese segundo as tradicións e ríxidas normas de protocolo, coa particularidade que nesta ocasión a traducción das frases latinas a pronunciar polo rector, o padriño e o doutorando realizáronse en galego. Sedeas in sapientiae cátedra, utinde in academia et in regno, doceas judices Padrillo judees. dillo ao seu doutorando que o sentaron na cadeira da sabedoría para que dendela aprenda, aconselle e sirva na universidade e na nación. Quanto perevero de adepta a te dignitate, totius academici coetus nomine gratulemur, hic noster tibi testetur amplexus. Attendito giuramento. É o momento do xuramento do novo doutorando, cando todos os invitados se poñen de pé. Juras ad implendere qua secuntur, semper O ubicunque secretario fueris xeral jura privilegia pregúntalle et se honorem xura cumprir cuius alá donde universitatis este, eiusque doctorum respetar os conservare, dereitos, os privilexios e a honra desta universidade e dos seus doutores, prestarlle a súa axuda e o seu consello cantas veces fose requerido e defendela tanto a universidade como os seus doutores de palabra e obra de calquera calumnia. Egregi vir domine Gonzalo Torrente Ballester, te admito et incorporo in collegium doctorum universitatis Compostelae. O rector da universidade, despois do xuramento, manifesta ao novo doutorando que o admite neste novo claustro de doutores da Universidade Compostelana con todas as honras, posibilidades, privilexios e seccións que disfrutan ou poden disfrutar os restantes doutores, os seus semellantes nas aulas compostelanas e en calquera outro do mundo enteiro, o tempo que lle entrega o diploma da súa admisión e incorporación. A este solemne acto que se está desenvolvendo no Salón Nobre de Fonseca asiste o rector da Universidade de Salamanca, Julio Fermoso. Tamén asiste o que foi padriño de Gonzalo Torrente Ballester na súa investidura como doutor honoris causa pola Universidade Salmantina, o profesor Víctor García de la Concha. As primeiras autoridades políticas e académicas asisten a este acto, a este solemne acto académico. O alcalde de Santiago, o vicepresidente da Xunta de Galicia, o conselleiro de Educación e Ordenación Universitaria, o conselleiro de Cultura, o presidente do Consello da Cultura Galega e o director xeral de Universidades. A continuación, o rector magnífico da Universidade Compostelana, Carlos Pajares, pronunciará o discurso de benvida ao novo doctor e felicitarase de telo entre os membros do seu claustro. de Galicia, excelentísimo señor delegado do Goberno, magnífico e excelentísimo señor rector da Universidade de Salamanca, excelentísimas e ilustrísimas autoridades, compañeiras e compañeiros, señoras e señores. A nosa universidade séntese gozosa por acoller hoxe no seu claustro de doutores a don Gonzalo Torrente Ballester. Moitas son as razóns para este nomeamento, como moitas son os méritos que se dan na súa persoa, como acertadamente acaba de resaltar o profesor Darío Villanueva. Permitidme que volva a un deles, don Gonzalo como universitario. Non é difícil
buscar e atopar nos seus escritos, nas súas inquedanzas, nas súas accións e no seu afán creativo o espírito universitario con preguntas fundamentais sobre a universidade de hai 300 anos, a universidade doxe e da universidade que pode ser dentro de 100 anos. Non é difícil atopalo na biblioteca da nosa universidade, ben sexa hai 40 e tantos anos, ou ben sexa a semana pasada, buscando, investigando, descubrindo. Don Gonzalo sabe o que é o prazer de investigar, o gozo de relacionar e descubrir. Tampouco é difícil imaginalo paseando polos claustros de Cambridge, polos de Santiago de Compostela ou polos da Universidade de Salamanca, a súa outra querida universidade, soltando a súa fantasía e imaginando a un home de vida milenaria que nesos mesmos claustros hai moitos anos intentaba escrutar a intimidade de Deus. Aquel home coñecía os resultados de pesquisas semellantes á súa, cotexabas, discutías e ás veces combatías, tentaba derivar delas o conxunto cabal do seu pensamento, a súa resposta persoal a todo o existente. Si o imaginamos vivindo ata os nosos días, quizáis instalado nun laboratorio situado nos mesmos claustros, igualmente informado do pensamento dos demais, é seguro, sería inevitable, que o seu pensamento central estivera precisamente na cerna da modernidade e que se preguntaría pola intimidade do átomo e pola viaxe implacable das galaxias máis remotas. Pero unha cousa tería sido constante na súa vida hipotética. Ademais da súa inquedanza intelectual, nunca tivo que abandonar os mesmos claustros para seguir pensando e ensinando. A universidade era o seu fogar, e é seguro que ese hipotético universitario, ao longo da súa peripecia secular, non tería deixado de preguntarse por que as ciencias se ían separando unas doutras, por que chegaban a conclusións dificilmente conciliables, por que resultaba cada vez máis difícil facerse unha idea conxunta do universo. É a vastedade dos coñecementos modernos o que nolo impide. Temos que aceptar como irremediable a dispersión. De onde pode saír a síntesis dos seus resultados, a que xunto a unha presa de certezas organizadas nos ofreza outro de ignorancias ou de perplexidades. Só no seo da universidade pode acadarse. Só aquí se pode acubillar os que con renovado pulo buscan o saber, como a discentes ou como a docentes. E só de aquí poden saír as síntesis clarexadoras ou a convicción dramática de que estamos moi lonxe de acadalas. Só aquí se poden realizar as conexións entre ciencias distantes en apariencias diversas, aínda que unidas por un fío subterráneo ou alo menos invisible que entre elas establece unha relación. Estas palabras, construídas a partir de escritos de don Gonzalo Torrente Ballester, son unha mostra do espírito universitario consustancial á súa persoa. Por iso, pola súa trayectoria universitaria, benvido ao seu fogar, o claustro de doctores, a nosa Universidade de Santiago de Compostela. Moitas gracias. Foi o discurso de benvida que acaba de pronunciar o rector da Universidade Compostelana Carlos Pajares, dando por concluído e rematado este acto académico. Nos tamén, desde aquí, rematamos esta transmisión nun momento en que o coro da Universidade procederá o himno e canto definitivo que pechará este acto. Nos devolvemos a conexión a San Marcos. Bos días desde o Prazo Nobre, a Salón Nobre de Fonseca.
da sesión. Quizáis vostede hoxe neste momento máis feliz, máis ledo que onte destas horas. Home, xa o dixen no discurso, non? Que isto para mí era un orgullo e unha ledicia, de modo que estou contento, non? Non podo excederme na emoción porque ao mellor me dá o infarto e non teño gana de estropear a festa. Pero, en fin, hasta os lindeiros mismos do infarto estou emocionado. Este acto que supón para vostede en relación con Galicia, quero dicir, pode supoñer unha volta máis frecuente, un retorno, quizáis quedarse aquí? Quedarme aquí é difícil. Eu veño a Galicia moito máis do que os galegos saben ou pensan. Este ano, pois debe ser xa a sexta ou sétima vez que veño, levo 15 días en Santiago. E logo paso o verán alá na Ramallosa, de maneira que estou en Galicia a mitad no ano. Vamos. Botou vostede en falta alguén hoxe neste acto? Bueno, botei en falta algúns amigos que por razóns, algunhas delas tristes, non puideron vir. Por exemplo, a Carballo Calero, que está na clínica, e algún máis. Noraboa e moitas gracias. Vale.